Gracias, Mar. Algunha aclaración ten a palabra, bueno, o Partido Popular, Martín, algunha aclaración, observación? Sí, boas tardes, gracias. Eh, como como non pode ser de outra maneira neste caso, porque só había este candidato ano pasado, descoñezo si o plazo de presentación de candidaturas era máis amplo que cando se presentou isto, xusto o 9 de marzo. 3 días despois decretouse o estado de alarma e xa nada tiña sentido para a hora de presentar candidaturas, pero bueno, independientemente deso, creo que está justificadísimo que este recoñecemento se lle dé a este grupo de teatro, porque evidentemente son o abandeirado deste tipo de evento que levan cultural, que les levan a cabo continuamente. Pola nosa parte estamos encantadísimos de apoialo e faltaría máis, nada máis. Gracias, Martín. Algunha aclaración, Pepe? Sí, bueno, pois igual que os compañeiros, pois apoiar tamén este documento, que Alecrín poida ser recoñecido polos seus méritos. Sería lamentable pois que por culpa do COVID pois que quedaran eles sin poder disfrutar deste homenaxe. Nada, sin máis, apoiar tamén esta iniciativa. Creemos que sí que é xusto que se pospoña. Gracias, Pepe. Algunha aclaración, Mar? Solo que me quedou no tinteiro, me tendes que disculpar, que vamos a ver, este nomeamento, evidentemente, como todos os anos anteriores, intentaremos que leve parella un acto de homenaxe público. Que pasa? Que dada a actual situación, bueno, pois o faremos ou programaremos para cando a situación sanitaria sexa un pouco máis estable e así o permita. Agardamos todos que poida ser durante este ano, que poidamos iniciar as programacións do auditorio no último trimestre deste 2021 e decir que queda pendiente o que é o acto de homenaxe público en sí. Bueno, a verdad que, agradecer que as tres forzas políticas, tanto PSOE como Partido Popular como Independientes, pois estemos de acordo nesta proposta, que eu creo que é máis que merecida, sobre todo pola súa traxectoria ao longo destes anos. Pasamos a votar o punto número 3 da orde do día. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é o informe morosidade primeiro trimestre 2021. Pasa a comentar o punto a secretaria Dolores. Se da lectura al informe de morosidade del primer trimestre de 2021 y los datos son los siguientes. Periodo medio de pago 38,12 días, pagos realizados dentro del periodo legal de pago un total de 167 facturas por un importe de 215.776,10 y pagos realizados fuera del periodo legal de pago 418 pagos por un total de 322.933,59. Esto da un resultado de un periodo medio de pago de 38,12. Luego, facturas o documentos justificativos pendientes de pago al final del periodo. Hay un periodo medio de pago pendiente de 37,58. Dentro del periodo legal de pago al final del periodo hay un número de 70 operaciones por un total de 78.896,62 y fuera del periodo de pago al final del periodo 5 operaciones por un total de 23.293,11. Gracias, Dolores. ¿Alguna aclaración? Pasamos a aprobar o punto do informe de morosidade. Votos a favor? Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é a moción presentada por María Isabel Casais Alfonsín sobre a moratoria 5G. María Isabel Casais Alfonsín é unha veciña daqui de Ribadumia que presentou unha
bueno, pois unha proposta, unha moción. Bueno, pois dende este equipo de gobernos entendemos que, bueno, pois todas as propostas que veñan de veciños de aquí de Ribadumia, pois que debemos bueno, pois de alguna maneira dar esa oportunidade. Pasa a comentar o punto a secretaria municipal Dolores. Pilar, explicas, non, el contenido un pouco? Explicas o contenido, sí. A ver, a moción que nos presenta a veciña Ribadumia é unha moción que na que están detrás fundamentalmente dúas asociacións, que é a Coordinadora Estatal por la Moratoria del 5G e Ecoloxistas en Acción, apoiada por outras moitas institucións, organizacións de ámbito veciñal, de persoas enfermas e afectadas, por exemplo, a Coalición Nacional de Fibromialgia, Síndrome de Fatiga Crónica, Sensibilidade Química Múltiple e Electrohipersensibilidade, plataformas de Stop 5G, tamén outras organizacións do ámbito de consumidores da defensa da saúde e contra a contaminación electromagnética e tamén, por exemplo, aquí a nivel de Galicia, pola Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA. O que máis menos propoñen así moi resumido, porque realmente a moción era unha moción de 14 páxinas que intentamos resumir o máximo posible, o que piden é pois que se aprobe a solicitude da moratoria do plan 5G que se está e dos seus proxectos piloto que se está a someter a votación nas distintas administracións, porque entenden que non están sometidos, non está especificamente claro cal é o seu impacto ambiental e tampouco contemplan a aplicación do principio de precaución e consideran que aumentan exponencialmente unha serie de riscos como a exposición ás radiofrecuencias e as súas repercusións na saúde e no medio ambiente, as emisións de CO2, o consumo enerxético, o extractivismo mineiro, que ao mesmo tempo afondan o que sería a brecha social e digital entre as distintas persoas, a vixilancia e control social e outra serie de consideracións que eles entenden que necesita que se faga esa moratoria, que ven en principio apoiada por unha serie de informes que eles nesas 14 páxinas resumen de distintas asociacións internacionais fundamentalmente, casi todas inglesas, e o que solicitan que é o que vai ler ahora a secretaria para que conste expresamente é eso, que este pleno municipal apoie ou se manifeste en relación con esa moción. Solicitan que el Pleno Municipal adopte os seguintes acordos: que se manifesta a favor dunha moratoria ao desplegue do 5G ante o insuficiente nivel de debate público e de estudios independientes sobre os seus impactos potenciales en ámbitos como os da saúde, o ambiental e o climático, e a favor de iniciar un debate sobre este tipo de tecnoloxía que sexa amplio, pluralista e coa transparencia informativa que evite o conflito de intereses, así como atender dentro do seu ámbito municipal as recomendacións da resolución 1815 da Asamblea Parlamentaria del Consello de Europa. Segundo, asimismo que mostre o seu rexeitamento ao anteproxecto de Lei Xeral de Telecomunicacións por atentar contra a autonomía municipal e autonómica no despregue, control e seguimento das redes de telecomunicacións e levar ao Goberno Central a proposta de que calquera reforma que afecte as entidades locais autonómicas deberá contar coa participación das mesmas, así como solicitar para os concellos o dereito á subsidiariedade en relación coa aplicación do principio de precaución. Terceiro, que se comunique igualmente ao Goberno Central a necesidade de que calquera reforma da Lei Xeral de Telecomunicación debe atender a criterios de saúde, ambientais e climáticos por riba dos beneficios económicos, non atendendo só ao interese da industria. Cuarto, instar ao Goberno Central a un despregue das telecomunicacións biocompatibles e sosteíbles dentro do punto de vista de saúde ambiental e climático, na liña do punto 8.1.5 da resolución 1815, o punto 7 da resolución do Parlamento Europeo e na liña de objetivo principal do Convenio Marco das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático. Asimismo, instar ao Goberno Central a incluir neste proceso a todos os sectores afectados pola lei, os gobernos autonómicos e locais, especialmente a sociedade civil,
asociación e colectivos implicados e aos científicos e expertos independentes as súas investigacións e os seus puntos de vista, incluídos os que dan as alertas temperás sobre os riscos. Para iso, solicitar aplicar as recomendacións da Resolución 1815 da Asamblea Parlamentaria do Consello de Europa sobre perigos potenciais dos campos electromagnéticos e os seus efectos sobre o medio ambiente, plasmadas e desenvolvidas no Manifesto Europeo por unha regulación da exposición aos CEN que protexa realmente a saúde. Tamén solicitar ao Goberno Central atender aos convenios internacionais relacionados, Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade de 2006, o convenio de Aarhus de 1998 sobre acceso á información, participación pública na toma de decisión e acceso á justicia en temas medioambientais e a Convención Marco das Nacións Unidas sobre o cambio climático. Quinto, dar traslado deste acordo aos gobernos central e autonómico, aos grupos políticos do Congreso de Diputados e ao Parlamento Autonómico, así como ás xuntas de goberno da FEGAM e FEM. Gracias, Dolores. Ten a palabra o Partido Popular, Martín. Algunha aclaración, observación? Sí, gracias. Estuvemos vendo a moción e a verdade é que é un documento tan complexo e extenso que escápasenos un pouco o coñecemento, xa pola cuantificación técnica que trae a inmensa aglutinación de datos sobre cuestións das que non temos información, das que non dominamos. Podríamos haber intentado socavar no sentido contrario, pero tampouco vexo que teña demasiado obxecto. Respetamos profundamente a moción que presenta a veciña, valorámola dentro do que nos corresponde como representantes dos veciños de Ribadumia, pero neste caso temos que decir que non temos unha razón de peso nin para manifestarnos a favor nin para manifestarnos en contra. Por lo tanto, o sentido do noso voto neste caso vai a ser unha abstención, porque o dominio que temos do material que se nos ofrece pois é para nós quedanos largos, sin medo a que me poña colorado cando digo quedanos largo e non temos suficientes razóns de peso para posicionarnos nun sentido ou noutro. Se digo, valorando a proposta que fai a veciña e tendo en conta e agradecendo que o teña feito. Gracias, Martín. Ten a palabra o concelleiro do Partido Socialista, Pepe. Sí, bueno, a ver, igual que como di Martín, esta moción, se non me equivoco, debe de ser a moción máis complexa, máis larga, máis grande que se ten debatido aquí, polo menos desde que son eu concelleiro. O tema supéranos a todos, é un tema moi complexo, moi extenso, con moitísimas particularidades, que a fin de contas a quen menos competen quizáis sea os concellos, porque os concellos en isto pois pouco temos que dicir, salvo algunha licencia de obra que se conceda no caso de que se instale ou se amplíe unha infraestructura de telefonía ou de cobertura 5G. A quen lle corresponde, pois basicamente a Unión Europea, aparte de algúns organismos internacionais, a Unión Europea e as axencias normalizadoras que hai, tamén o Estado Central e incluso tamén pois algunha competencia ten a Xunta de Galicia en todo isto. Competencias no que esta moción se refire en asuntos como de pois, impacto ambiental, impacto social tamén, bueno, máis alá de que a moción tamén incide en asuntos como pois o impacto que pode ter no incremento do consumismo, dos artículos pois non tan necesarios para a economía real, que se estarían pois bueno, empezando a fabricar demais a raíz de un excesivo consumo de aparatos electrónicos, etc. etc. Eso xa é un tema que entra xa máis a parte casi nun asunto que se nos escapa pois do que podemos argumentar. A parte desto, eu respeto como tamén dixo o compañeiro, respeto a veciña que presenta esta moción, tamén é de agradecer que haxa xente que se interese aquí en este concello por estes temas, igual que tamén pois moi respetable e moi pois digno de mencionar
a cantidad de colectivos que están detrás deste movimento, porque hai pois asociacións moi importantes, bueno, pois colectivos con un largo recorrido en estos asuntos de medio ambiente, de ecoloxía, tamén é de agradecer que presenten un traballo tan elaborado que sabemos todos que non é fácil de redactar, que ten unha cantidad de fontes e de bibliografía enorme, e con estudios que pois eso, abarcan desde estudios nacionais ata estudios internacionais. Entonces, bueno, respetando todo eso, tamén nos imos a abster, porque sinceramente tamén se nos escapa do noso coñecemento, escápasenos ademais incluso de que non sabemos hasta que punto pois o que se manifesta en esta moción é certo, ou hasta que punto é posible saber se é certo ou non, porque son tecnoloxías tan recientes e con tan pouquiña implantación todavía na sociedade que hasta creo que non hai pois moitos estudiosos din que non hai nin siquiera informes fiables que se decanten por un lado ou polo outro de se son pois tan perniciosos ou non. Entonces, eu, para rematar, confío tamén pois na boa labor das axencias que regulan todos estes asuntos. Non confío tanto nas empresas privadas, e aquí quero facer unha pequena mención, poñer encima da mesa pois a responsabilidade que teñen pois empresas como Movistar, como R, como outras tantas, que parece ser que se enfocan menos en poñer pois infraestructuras sostenibles de telecomunicacións, como pode ser a fibra óptica, que aquí en Ribadumia pois pasa bastante pois de lado por moitas casas dos veciños e non teñen conexión, e si se empeñan en potenciar coberturas satelitales ou coberturas de radiofrecuencia que pois non son tan digamos tan democráticas, entre comillas, nin tan extensibles a todos os veciños a vos precios. Entonces, bueno, si darlle un pequeno toque de atención a estas empresas, cousa que tamén se pon de manifesto na moción, nada, abstención, e esperemos que quen ten que resolver estes asuntos pois que o tomen en consideración e que o fan de acordo á lei e á normativa, e sobre todo aos intereses dos veciños e veciñas, que é o máis importante. Nada máis. Gracias, Pepe. Bueno, efectivamente é unha moción bastante extensa, moi extensa, posiblemente das máis extensas que se presentaron aquí. Efectivamente, a veces para valorar unha moción deste tipo, pois a verdade é que hai que ter recursos, medios, técnicos e ao mesmo tempo de asesores para poder valorar a complexidade que a ter, non? Eu creo que o importante é que todas as mocións que presentan os veciños que hai que poñer en valor é que, bueno, efectivamente, lle compete a outras autoridades tomar este tipo de decisións. Efectivamente, hai moitas asociacións nesta moción que, bueno, pois de alguna maneira dan respaldo, pero é moi complexo e moi complicado ao mesmo tempo poder valorar si hasta que punto, bueno, pois esa interpretación pódese axustar, digamos, a, bueno, pois un pouco a realidade, non? Por lo tanto, nada, o noso sentido do voto tamén vai a ser, bueno, a abstención pola complexidade que pode ter e pola falta de datos, porque sí, é moi extensa, pero, bueno, hai moitas cousas que valorar que non temos, o Concello non temos capacidade para poder abordar un tema destos. Pasamos a votar este punto, número 6, votos en contra. Abstencións. No se aprueba la moción por la abstención del íntegra de la corporación. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é dar conta dos expedientes tramitados ante a Valedora do Pobo. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Voy a intentar ser breve porque a verdad que durante pois que 8 meses estivemos aí entre escritos que viñan mal e que non se recibían e tal, entonces voy a intentar explicarlo así brevemente. En principio, a Valedora do Pobo o ano pasado abriu 6 expedientes relativos ao Concello de Ribadumia, todos eles por solicitudes do voceiro de Somos Ribadumia.
O problema que houve, os primeiros expedientes, tendes aí numeraos cales son e exactamente que era o que se pedía en cada un. Os primeiros expedientes, o primeiro recibiuse o 11 de marzo, sobre solicitudes que en teoría non se lle responderan, aquelo que se falou en distintos plenos sobre os semáforos de Barrantes, a mangueira aquela que traía agua para as atraccións do Tinto, que xa viña de todos os anos, o estado das sendas fluviais, como estaba o tema do grupo mixto, distintos informes que querían saber sobre a xuntanza de maiores, sobre a organización do evento da F7, as festas do Tinto 2018-2019 e aquelas reunións que tivemos coa EOXI de Pontevedra Salnés pola falta de médicos despois da moción que presentara o PSOE no seu momento e que ao final non se chegara ni sequera a debater no pleno. E despois deste chegou xa en maio unha segunda solicitude de información, que é ese outro expediente, o 2499, no que tamén se pedía, se unía ao expediente anterior e se pedía tamén a información sobre a xestión das multas de tráfico. Como vedes aí, todos eses expedientes e despois a reiteración, porque houve varias reiteracións da Valedora do Pobo de que por que non se lle enviaba a documentación, foron mandados a ese correo que tendes aí, era eidolocal, secretaría@eidolocal, que é un correo que desde 2014 non está operativo. É dicir, cando ti recordarás, Pepe, cando entramos na corporación en 2015, aglutináronse todos os correos baixo o remate ribadumia.org e entonces todos estes correos quedaron inoperativos. Non sabemos por qué, de feito despois falouse telefónicamente coas oficinas da Valedora do Pobo e eles o que facían, claro, era remitir tanto o que eran os expedientes como as reiteracións dos expedientes e claro, aquí a situación no Concello era que saía en prensa que non requerían e nós non tiñamos constancia oficial nin a través do mail, nin a través do registro de entrada do Concello, nin de ningún outro tipo desa documentación. Entonces aí houve un cruce de que te pide, que non le das, que non era real, porque non realmente non estábamos recibindo nada. Hasta que creo que foi en junio, máis menos, que se chamou ali xa unha vez de que saían dicindo que non lle facíamos caso e chamouse ali e entonces foi cando se aclarou este tema. Con eso xa iban, se non me equivoco, 4 expedientes notificados, este é o terceiro, o 2904, o 12 de maio, fijadevos tamén que foi xusto tamén o primeiro 11 de marzo, 3 días antes de que pasara o tema do COVID e nos confinaran a todos, e durante os meses de marzo, abril, maio e junio, pois estiveron mandando os correos e os expedientes e os requerimentos sobre eses expedientes a ese correo de eido local. O cuarto tamén, como vedes, o 2930 tamén foi a eido local e dos 6, como vedes, dos 6 expedientes, 4 foron mal enviados, por dicirlo de alguma maneira, desde a oficina da Valedora do Pobo. O que se fixo aquí, tan pronto como se tivo constancia de todos, incluso se lle remitiu un par de escritos dicíndolles que non se tiña recibido esa documentación, unha vez que o fomos recibindo, pois foi selle contestando. De feito, se non me equivoco, foron durante eses 8 meses 13 escritos que se remitiron á oficina do Valedor do Pobo contestando a todos os puntos que se solicitaban, é dicir, cando se deu esa información, nos plenos de xullo e de agosto, por exemplo, cando preguntaron tamén sobre o tema de se xa nos chegara os informes sobre o grupo mixto tanto da Xunta como da Deputación como do Ministerio de Administracións Públicas. No momento que os tivemos remitiuselle tamén a Valedora e últimamente, a principios deste ano, este é o último que abriron, que foi en noviembre, a principios deste ano, cando foi aquelo que saiu en prensa de que nos declaraban os TIS, entonces, nos aí o que fixemos xa, porque claro, estaba respondendo a todos os escritos que mandaban. Cada vez que chegaba tardábanse 3-4 días, é dicir, había un esforzo importante por parte do personal de administración do Concello de intentar responder o máximo posible, o máis rápido posible para que non houvese problemas. Entonces, non lembro ahora exactamente, penso que foi xa neste ano, a principios deste ano,
remitiuse un escrito desde o Concello á Valedora do Pobo para pois, a ver por que éramos hostís, cando realmente o que fixemos foi únicamente responder a todos os escritos e requerimentos que nos chegaron de forma correcta. Nese momento, o que fixeron, houve unha chamada de teléfono, estivemos falando por teléfono, e claro, o que nos deron a entender que esas son pois como formas de escribir, é dicir, primeiro requiren, a segunda requiren e a terceira que eles non sabían e desde logo non compartían o uso político que se lle estaba dando a este tema. Eles simplemente o que facían, cada vez que nos mandaban a nos unha comunicación, tamén a mandaban ao voceiro de Somos Ribadumia, porque é a forma que teñen de actuar por protocolo, pero que en ningún momento que son como formas de escribir, pois que a primeira, a segunda, e que realmente que para nada, que nin íbamos ser hostís, nin nada. Entonces ahora mismo estamos pendientes de ter unha reunión, porque cando foi tamén este tema estaba a situación do COVID a principios de ano, despois das Navidades, un poquito mal, e de feito estaba incluso Santiago confinado. Entonces ahora estamos pendientes, tan pronto como a situación se relaje un poquito, de ter unha reunión xa máis formal con eles e, pois nada, simplemente pois aclarar nada, porque ahora mismo os expedientes están todos cerrados, non houbo ningún requirimento ni ningunha chamada de atención ao Concello en plan oficial, e simplemente pois eso, será unha visita pois formal por parte do Concello á Valedora, pero sin máis, é dicir, para pois non aclarar porque está aclarado, pero bueno, para falar sobre este tema. Gracias, Pilar. Pasamos ao punto número 7.2, que é dar contas sobre a intervención de armas, que era unha pregunta que nos habías transmitido aquí nun pleno, Martín, que había unha asociación aquí en Ribadumia que, bueno, pues, que de alguna maneira pues, que tiñan que facer a inspección de armas en Vila García, que eso, bueno, pues, non era o máis cómodo nin o desexable para, sobre todo para os veciños e para esta asociación, non? Efectivamente fixemos a consulta bueno, coa Garda Civil, é un problema máis ben de situación física, porque, bueno, pues, sabemos todos que, bueno, pues, o que era a Garda Civil tuvose que ir para outro edificio. Ese edificio non soportaba o peso por metro cuadrado das armas, entonces digamos que se pedía vez para esas inspeccións en Cambados, e a inspección pues, se facía en Vila García, non? Isto vai ser breve porque en canto, bueno, pues, o novo cuartel pues, este operativo, pues, xa se vai a seguir facendo a inspección de armas aquí en Cambados. Pasamos ao punto número 7.3 da orde do día, que é o Día do Libro e Día das Letras Galegas, que tamén pasa a comentar a concelleira Marri. Bueno, vamos a ver, quero empezar a miña intervención deixando constancia de que non só neste concello, sino, por desgracia, en todos os concellos e incluso por parte de calquera entidade, asociación ou organismo que queira programar unha actividade pública ou privada, a pandemia está condicionando moitísimo a organización e a programación de todo este tipo de actividades, que ademais a nos, bueno, pois nos veu a influir na celebración do Día do Libro deste ano 2021 e bueno, esperemos que non nos condicione tampouco para celebracións que están previstas para o verán e para o outono. Bueno, quero decir que a raíz sobre todo de unhas declaracións feitas na prensa 2 días despois da celebración do Día do Libro, que foi o 23 de abril, por parte dun concelleiro dun grupo político desta corporación, que decía que o Concello de Ribadumia non había organizado nin feito nada para celebrar este día. Bueno, decir que, bueno, non é tampouco exacto de todo. Sí que é certo que no propio día non se chegou a celebrar ningunha actividade, pero do cal, bueno, pois pido disculpas por se alguén se senteu, pois, non sei, molesto ou defraudado ou así, pero esta actividade sí que estaba organizada. De feito, acompaña o que é esta exposición miña, si Pilar o tes por aí, para desmentir un pouquiño o que se decía nesa nota de prensa,
que isto foi empezado a organizar xa por parte do equipo de biblioteca, coordinándose un pouco pois con esta concelleira, dende o día 22 de marzo de 2021 que empezamos xa pois a pedir presupostos de distintos grupos de teatro e de contacontos, porque a nosa intención era celebrar, coincidindo con esa data, algunha actividade centrada sobre todo nos nenos. Entonces aí vese perfectamente como foron chegando distintas propostas e tamén o martes, 3 días antes de celebración desta data, pois cerramos un pouquiño que era a programación disto, co grupo de teatro Expresión Producións. Aí consta tamén como se enviou o correo, tanto se me enviou a min como se enviou ao Departamento de Cultura, e a nosa intención ademais era facelo ao aire libre, facelo na Carballeira de Ribadumia. Esa semana, bueno, pois o tempo non acompañaba, o martes víase que iba a estar malo, e decir que, bueno, xa digo, pido disculpas, ademais asumo a responsabilidade de que por un problema que lamento profundamente non se puido ou non se chegou a colgar no que eran nas redes sociales do Concello por un problema técnico que nos está ocurrindo incluso tamén co que é no traslado dos datos COVID, pero xa digo, con isto de que fora técnico, asumo totalmente a responsabilidade de que non se anunciara debidamente. Decir tamén, aproveitar que o que é a actuación, evidentemente, segue en pé, está contratada, e que a intención deste equipo de goberno e desta concellería é levala a cabo ahora coincidindo co Día das Letras Galegas, que ademais o que é a temática do contacontos pois se presta tamén ao que é este día de exaltación da lingua galega e do libro en galego, e estamos pois eso, coordinándonos cos que son os responsables do grupo Expresión Producións para acordar unha data. Tiñamos fixado, estuve esta semana na biblioteca, facelo o venres 14 de maio, resulta que para a semana parece ser que volva a estar outra vez unha semana malísima, entón igual o temos que pospoñer para celebrar pois o 16 ou 17, xa digo, en datas o máis próximas posibles o que é a celebración do Día das Letras Galegas. Eso, xa digo, pedimos disculpas, pido disculpas personalmente e enlazo xa tamén co dar conta de os actos que este equipo de goberno, que este Concello vai a organizar con motivo dos Días das Letras Galegas 2021 que se celebrará o próximo luns 17 de maio. Reitero, estános condicionando moitísimo o que é o tema das restriccións polo tema da COVID. Isto, evidentemente, xa levamos pois semanas organizando estes actos e vendo que se podía facer. Fai cuestión, de feito, o 20 de marzo, ademais, cando estábamos preparando o día da celebración do libro, Ribadumia estaba nun nivel medio alto de risco. Ahora, afortunadamente, baixamos, pero estáse vendo por concellos limítrofes que a situación pode variar en días. E ao mellor tes organizado algo pois público, presencial, con todas as medidas de seguridade, pero as restriccións igual te obligan a pospoñelo. Entón, ante esta incertidume que temos todos e que estamos sufrindo todos, o Concello de Ribadumia o que ten programado para o Día das Letras Galegas é unha presentación en Facebook, en as redes sociais do Concello, sobre a autora a que este ano se homenaxea por parte da Real Academia Galega, que é Xela Arias. Se me permitides, vou a facer, aproveitando agora mesmo o pleno, un pequeno percorrido polo que é o seu currículum e a súa vida. Decir que Xela Arias foi poetisa e traductora, naceu o 4 de marzo de 1962 e faleceu no 2003, moi noviña. Era licenciada en Filosofía Hispánica e pasou a maior parte da súa vida en Vigo, onde chegou a ser un referente do mundo editorial e da poesía de muller. En 1980 fundouse a Editorial Xerais, onde traballou como correctora e asesora lingüística durante 10 anos. Entre a súa obra, que evidentemente non é moi extensa pola vida tan corta que lamentablemente tivo, decir que se deu a coñecer en 1986 con Denuncia do Equilibrio, que foi finalista do Premio Losada Griéguez. Tamén foi finalista do Premio Esquío con Lilis en Pistolas, un libro que aínda hoxe permanece inédito.
Posteriormente publicou Trígeres como cabalos no ano 1990, Darío e Diario no ano 1996 e Intemperiome no ano 2003. Ademais participou en libros colectivos como Palabra de Muller no 92, Rosalía na Palabra de 11 poetas galegas no 97 e Daquelas que cantan, Fundación Rosalía de Castro do ano 2000. Como traductora, que é un aspecto moi interesante ademais da súa obra, traduciu ao galego numerosas obras e foi premio de traducción Ramón Cabanillas. Tamén colaborou en diversas publicacións e recitais poéticos. Bueno, eso en canto o que vai a ser unha presentación para darlle a coñecer a todos os veciños e veciñas de Ribadumia un pouco a figura de Xera Arias. Despois tamén na Biblioteca Municipal hai unha exposición de obras que aparte o público, bueno, os usuarios da biblioteca poden levar para a súa casa para coñecer un pouco máis a obra dela e tamén se fará un mural sobre a súa biografía. Como dixen antes, faremos coincidir a celebración do contacontos que estaba previsto para o Día do Libro coa Semana das Letras Galegas e tamén se vai a programar unha reproducción en streaming da cal o Concello de Ribadumia xunto con moitos outros concellos da provincia de Pontevedra é patrocinador. O ano pasado xa este mesmo grupo realizou tamén esta programación porque a situación naquel momento era de peche total, estábamos confinados e non se podía facer outra cousa. Entón este ano, bueno, pois é unha produción, a verdade, de moita calidad e ante eso, ante a incertidumbre do que pode estar e como pode estar a situación no día 17 de maio, porque tampouco cando programamos isto sabíamos moito como iba a quedar, ou se estado de alarma sí, se estado de alarma non, se iba a prorrogar, se non se iba a prorrogar, pois decir que terá lugar pois esta reproducción en streaming. Por si, bueno, o tendes aí, ademais, decir que, bueno, que está presentada por Fátima Prego, que é unha reporteira da Televisión de Galicia, cantante de Panorama, que vai actuar o grupo Onte Hoxe, que é un pouco o que organiza estas actividades, e que interverán tamén, bueno, pois desde actores famosos como Luis Iglesias, a Francisco Alonso, Mariña Area, que lerá unha poesía, ou Carlo Llús. Terá unha duración aproximada de uns 60 minutos. E, bueno, este é un pouco que o Concello de Ribadumia ten programado para a celebración deste Día das Letras Galegas 2021. Decir que, bueno, que nos sumamos deste xeito, non como a nos gustaría, que nos gustaría facer, bueno, pois algo máis presencial e onde a xente ao mellor se implicara un pouquiño máis, salvo que esa actividade cos nenos. Decir que, bueno, nos sumamos a esta xornada festiva, que entendemos que a parte de ser festiva tamén debe ser de reflexión e un pouco reivindicativa, para facerlle ver á xente un pouco pois a situación da lingua galega na actualidade, que está, bueno, pois vemos que decaendo un pouquiño o seu uso, sobre todo entre as xeracións máis novas, entre rapaces, adolescentes, e que eso nos faga reflexionar que, vamos, un pobo identifícase sobre todo pola súa lingua e pola súa cultura. E debemos de traballar todos, desde as administracións hasta as familias, as escolas, para que a lingua galega pois se revitalice, non caia no esmorecemento e no esquecemento, e que independentemente de que o 17 de maio se celebre por parte de moitos colectivos e moitas administracións para conmemorar as letras galegas, realmente o Día das Letras Galegas debería de ser todos os días do ano. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Mar. Pasamos ao punto número 7.4, que é dar conta sobre os trámites para a reclamación da fibra óptica no Concello. Ten a palabra tamén a concelleira Pilar Martínez. Gracias. Hai dun tempo para cá estáse percibindo certo descontento no que é a extensión da fibra óptica no noso concello por parte das empresas que antes nomeaba Pepe, fundamentalmente Telefónica, tamén R, no concello da fibra óptica.
Para poñernos un poquinho en antecedentes, o primeiro plan de despregue da rede de fibra óptica que Telefónica de España presentou aquí neste concello foi a mediados do ano 2018. Nese despregue inicial, que tiña un nombre como PBAC 2017, o que se pretendía era empezar por unha serie de puntos de lugares nos que eles pretendían darlle fibra óptica a 961, o que chaman eles unidades inmobiliarias, que non quere dicir nin casas, é dicir, pode haber incluso terrenos, pode haber baixos comerciais, son o que eles consideran unidades inmobiliarias. E aí, nese primeiro despregamento, estaban as entidades singulares que lle chaman eles de Caponiñas, Couto Arriba, Escusa, Freixo, Rabadeiro, Mosqueiro, Barreiro, Cruz, Mamuela, Puxafeita e Barroso. A execución prevíase entre marzo de 2018 e decembro de 2020. E todo eso era baixo unha subvención que viña da Unión Europea, dos fondos FEDER, para estender as redes de banda ancha ultrarrápida a esas entidades singulares de poboación durante ese período. En teoría, ese plan está feito, estaba acabado e 2 anos despois, en maio de 2020, presentaron un novo plan de despregue, tamén Telefónica novamente, tamén baseado en fondos europeos, no que neste caso se pretendía dar cobertura a 501 unidades inmobiliarias, e aí xa tiñan ese nombre que vos dicía antes, dividiron en dúas fases. Por un lado sería o PBANC 2018, que daría cobertura de fibra óptica a 114 unidades na entidade singular de Leiromeán, en Leiro. E despois sería o PBAN 2019, que xa sería máis en máis lugares, concretamente na Bouciña, Casal, Muiños, Molinos Nuevos, Casal, Bouza, Revolta, Rial, Piñeirón, Puentarnelas, Xesteira, Sisangándara e Lomba. Como vedes, está distribuído fundamentalmente na zona de Lois e tamén colle Besomaño, algunha zona de Ribadumia, algunha de Sisán. Como vos dicía, neste segundo plan de despregue acadaría 501 unidades inmobiliarias. Este plan ten período de execución hasta o 31 de decembro deste ano 2021 e tamén, lógicamente, está financiado con fondos da Unión Europea. A sorpresa deste equipo de goberno foi cando empezáronse con este segundo plan 2019, PBAN 2019, que corría a extensión hacia a zona de Lois, e empezamos a recibir queixas de que hai veciños da zona, e máis, como vos dicía no pleno anterior, que a fibra óptica pasa por diante ou por riba das súas propiedades e non tiña maneira de conectarse a fibra. E despois outros veciños que se empezaron a queixar porque resulta que quedaban fora máis menos desa cobertura. Entonces puxémonos en contacto en varias ocasións, tivemos incluso unha videoconferencia con representantes de Telefónica, distintos representantes de Telefónica, e temos unha serie de correos tamén que vedes aí, nos que nos explicaban cal era a situación, os lugares outra vez que estaban pendientes de execución. Ese correo, eu non o vexo aquí, é de xaneiro, ese que tendes aí, donde se dicía que xa daban unha cobertura a 1000 e pico unidades aquí no Concello de Ribadumia, e claro, é dicir, non cadraban as cousas. Mirando e repasando, resulta que nos topamos coa triste sorpresa de que igual non se ve aí moi ben. Aquí, nesta zona, non se ve moi ben. Arriba hai unha liña, unha cruz roja, e máis para ali abaixo á esquerda hai unha cruz amarilla, que son xustamente zonas do PBAN 2017 que nos dicían neses correos que nin nese momento se lles deu cobertura, cando en teoría tiñan que estar cubertas, e, por exemplo, a da Aspa Roja
inclúe toda a zona do Freixo, a Regueira, que son os que ahora mismo terían que ter xa desde 2018 fibra óptica e están sin ela, e a Aspa Amarela na zona de Sisán, que tamén nin teñen, nin en principio vai estar previsto que lla dean. Ante isto, desde este equipo de goberno, o que se fixo foi elaborar un pequeno informe por parte dos servicios técnicos. Fixadevos, non se ve moi ben aí no mapa, eses son os distintos PEBAN, as distintas actuacións que foron levando, e o que fixemos foi aglutinar todas esas queixas que nós sabíamos porque o mandaran mails ao Concello ou porque os distintos concelleiros recolleron as necesidades da xente que se queixaba, e o que fixemos foi empezar a recibir as queixas, a darlle forma escrita e a remitirllas a Telefónica. Se vos fixades aí, ahora mismo hai 21 xa presentadas, casi todas, como vedes, aglutinan ali arriba, que é a zona da Regueira, Vente, Leiromeán. Hai unha en Lois, tamén unha reclamación xa presentada en Lois, hai dúas en Casaldarnos e no Freixo, hai 4 en Sisán e outra nos Coutos. Son as 21 que hai ahora mismo. O que se pide desde este equipo de goberno é que todos nós, é dicir, aparte que lle deamos a publicidade agora nas redes ou de maneira xeral para coñecemento da poboación, seguir recollendo máis firmas e máis instancias de veciños que queiran ou que se vexan prexudicados por isto para reclamarlle a Telefónica. Entonces intentar sumarlle, é dicir, Martín, ti sabías de casos en Sisán, intentar sumarlle a esas 21 reclamacións que xa están rexistradas no rexistro de entrada do Concello, todas aquelas todos aqueles veciños que vos saibades ou que corrades a voz de que presenten aquí as reclamacións que nós lles facemos chegar a Telefónica, para ver se somos capaces de facer forza nese sentido, sobre todo neses lugares que xa nos dixeron que xa non hai. Gracias, Pilar. Vamos a pasar, antes de pasar ao punto número 8, que é rogos e preguntas, facer unha pequena aclaración que era para dar conta, pero xa estaba o pleno convocado, que é en torno á festa do viño tinto. Realmente chegouse a un acordo coa Asociación de Catadores e tamén coa propia organización de alguna maneira ter presencia, aínda que as circunstancias non nos apoian moito, pero sí poder ter presencia coa festa do viño tinto e poder levar a cabo en principio as catas, non? Por lo tanto, simplemente esa aclaración. Íbamos a ter unha reunión tamén cos concelleiros, pero antes de para aportarvos e para darvos tamén, digamos, esta información que, de alguma maneira, xunto coa asociación de valedores e tamén coa propia organización se chegou a un acordo. É importante ter presencia da festa do viño tinto, porque iso é un patrimonio que temos aquí no Concello de Ribadumia. Xa o ano pasado as circunstancias non nos permitiron, este ano a intención é promover as catas e se é posible leválas a cabo, porque estaremos un pouco en función das autoridades sanitarias, porque tamén dependemos do número de casos que poida haber aquí no Concello, que nos poden limitar ou non limitar, pero en principio vamos a promover, por suposto, as catas a partir da recollida de viños e despois as posteriores catas, que se empezarán dende o 14 de maio e se terminará o 3 de junio. Pasamos ao punto número 8, que son rogos e preguntas. Algúnha aclaración ou algunha pregunta? Martín? Sí, gracias, boas noites outra vez. Vou a facer un par de rogos disfrazados de agradecimentos, disfrazados de rogos. Evidentemente, teño que agradecerlle a xestión feita polo asunto da intervención de armas, aínda que non acabo de entender exactamente a que se refere cando lle informan a Guardia Civil que por motivos de peso non se poden almacenar as armas. O único que pretendíamos era
se xestionase ou simplemente que se presentase un escrito ante a Guardia Civil reclamando que a intervención se trasladase a Cambados, o sitio onde está, dotando un pequeno depósito para as que teñan que ser guardadas ali, que non é unha gran inversión ni unha gran estancia onde hai que almacenar uns kilos que poidan provocar o derribo do edificio. O desplazamento a Vila García e a masificación da xente que vai ali pois provoca un malestar sobre os que estamos, entre os que me incluyo, obligados, porque non é unha cousa voluntaria, temos que ir obligatoriamente con un período determinado, igual que se fose a ITV do coche, hai que levar as armas. Me gustaríame tamén que si o Concello fixo esa xestión, que o fixera mediante un documento que poida chegar aquí e decirnos aquí está, presentado en tal fecha ante a Guardia Civil ou ante a Delegación de Goberno ou ante quen corresponda. Informarse por unha chamada telefónica está ben, agradecémoslle de verdad que se haya molestado, pero queríamos un pouquiño máis, chegar un pouquiño máis alá. Tamén queríamos agradecerlle así improvisando e xa que nos informa das catas do tinto, pois que este ano por fin se leven a cabo, que non nos pase como ano pasado, e poñernos a súa disposición. Conte con nós para o que faga falta. Tampouco queremos que se desboque a organización porque as circunstancias non o permite, que se faga dentro do posible o mellor que se poida, pero con moderación e sin desbocarse, como digo. Aquí conte con nós para colaborar no que fagamos falta en organización ou no que o Goberno de Ribadumia estime conveniente. O ofrecimiento fagollo en público e en serio, ademais. E despois xa, a parte que menos me gusta de todos estos, cabrearme. Pois vou meter que cabrear, porque naquele último pleno, empezando polo final, naquele último pleno que fixen unha alusión a que se estaba facendo en canto ao da fibra e todo isto, pois a contestación foi taxante e cortante. Eso non é competencia do Concello. E resulta que hoxe veñen aquí a expoñer un punto no dar conta donde me din que buscan si san a xente xa que está protestando, traenos aquí instancias para presentar esa telefónica, o sea que levamos máis de un ano posiblemente traballando neste asunto no Concello, equipo de goberno, non sei exactamente quen está destinado a este tipo de cousas. E resulta que si se está facendo algo, e cando o Partido Popular ou calquer outro partido pregunta por cuestións relacionadas coa vida común e que interesan a todos os veciños, os que tamén nos representamos. Aquí os veciños de Ribadumia non só están representados por independentes de Ribadumia, todos, Pepe, Enrique e nós, estamos aquí en representación de todos. E lle pediría que nos tomase máis en serio. Si nos facemos esa pregunta e me din, eso non é competencia nosa, resulta que se veñen aquí con un informe detallado dos pasos que se están levando a cabo, e ademais estánme reclamando a min que aporte todas esas reclamacións de veciños que me fixeron a min. Vou non facer encantado, e alégrome moito, quero incluílo no agradecemento, que se preocupen por eso, pero que non me digan un día que aquí non estamos facendo nada porque non é competencia do Concello. Eso bota a culpa a Aznar, que foi o que privatizou Telefónica. Non sei quen privatizou R ou o resto das compañías, pero ese tipo de salidas de pata non me gustan nada, cabréame. Levaba un día hoxe acojonante, levanteime ás 7:30 da mañán e levaba un día acojonante hasta ese momento que me acabo de enterar de que o que me informaron no último pleno era unha coña, unha tomadura de pelo e un insulto á oposición e aos veciños que representamos. Non. No, terminar. Non rematei, isto non é a palabra, non. Bueno, a mí se me preguntas podo contestar, eu contesto, che. Non. Sigo coa última e xa corto, non quero estenderme demasiado porque non me convén. No pleno do día 3 de marzo, o que eu non pude asistir por asuntos que non veñen agora a conto, sí que o puden ver despois no Facebook, o malamente que puden entender do asunto. Ramiro trasladaba unha pregunta sobre o entorno do Colexio de Sisán e do Pabellón, sobre que se iba a facer ali, que estaba previsto facer co palco. Eso foi un xoves. O alcalde contestoulle, bueno, eso é complicado, estámoslo estudiando, hai que facer unha cata, xa veremos o que se fai, aunque vai a ser difícil mantelo. O sea, o xoves pola noite había unha previsión de que
pudera ser ou non pudera ser, pero o viernes pola mañá xa estaban derribando o palco. O alcalde non o sabía, ou simplemente, volvo a decir, nos toma de broma, se rí de nós. Non estamos dispostos a aceptar ese tipo de comportamentos. Se o sabía de verdad, non vou a calificar o asunto. E se de verdade non estaba enterado, pois diga de outra forma. Non o sei, paso ya a concelleira que estaba aquí presente, a concelleira de obras, paso ya a concelleira a palabra e que ela diga o que sepa. Pero non nos tome por tontos, non nos vacile desa maneira. Hai que ter un poquinho máis de seriedade. Creo que é a primeira vez que me poño neste tono, pero por favor, teña en conta, usted goberne, non somos contingentes, pero usted é necesario, usted goberne, que usted é o alcalde, e pídollo a todos, que goberne para todos, é que teña en conta a intervención da oposición neste concello con un mínimo de amplitud de miras, nada máis, non lle pido máis nada, non lle digo, cada vez que presentamos algo aquí, parece que estamos facendo o contrario do que pretendemos. Cada vez que temos unha iniciativa buscando algo interesante para os veciños, o equipo de goberno parece que o mete no caixón. Creo que eso xa lle dixen outra vez. E iso non é o interesante. A veces cortámonos en presentar cousas cando sí son interesantes para que precisamente non as pisen. Creo que lle dixen outra vez tamén. Si quere, presentamos por privado, porque se o facemos en público, parece que xa están destinadas a morrer na papelera. O único que lle rogo é iso, que nos tome un pouco máis en serio. Moitas gracias. Gracias, Martín. ¿Querías contestar algo? Sí. A ver, ti tiñas un día acojonante desde as 7 que te levantaches. Eu acostei ás 8, perdón, ás 9. Dicir, eu esa hora ainda estaba traballando. E tamén tiña un día acojonante hasta ahora. Mira, vamos a ver, o que se falou no outro pleno e o que vinde reclamando desde varios plenos, varios rogos e preguntas aquí, e haberá que tirar de hemeroteca ou haberá que tirar de actas, non sei. Non é competencia ao Concello e eu sigo mantendo. Chegastes a dicir aquí que o Concello investise en estender a fibra óptica, que non é o mismo que se está facendo agora. Unha cousa é que o Concello teña que levar a fibra óptica onde non a leva telefónica, que era o que estaba despedindo, e outra cousa moi distinta é intentar apoiar os veciños nas súas reclamacións. Eso si o podemos facer. E é competencia ao Concello, claro que é competencia ao Concello defender os veciños. Outra cousa moi distinta, que por eso saiu o de que Aznar foi quen privatizou, eu a min nin R, nin me dá igual. Pa aquí e pa aquí, me dá exactamente igual. Entonces, o que se che contestou no último pleno foi a eso. O que se está facendo é falando con Telefónica, como vos expliquei, para ver como podemos reclamar que o mellor esas cousas que teñan que estar feitas non están feitas, pero o Concello terá que dirixirse, o que falábamos na Comisión Informativa do martes, terá que dirixirse á Xunta, á Comisión Nacional de Telecomunicacións, ao Goberno de Madrid, ao Goberno de Europa, si por casualidade esa subvención que veu para acabar a zona do Freixo en 2017 resulta que se cobrou pero non se fixo o traballo, é dicir, o Concello que terá que ir por aí. Agora, o Concello que non pode, nin ten competencia, é para estender a fibra óptica. Eso é o que che quería contestar eu, polo que me toca a min. Por certo, e eu non che exigín que reclames e presentes, é dicir, inviteivos a vos, igual que fan os meus compañeiros, a falar cos veciños para que veñan aquí a presentar. Por qué? Porque cantos máis fagamos forza, mellor. Pero si queredes ben, se agradece, e se non queredes tamén. Gracias, Pilar. Bueno, Martín, eu creo que en canto á xestión de armas o rogo eso, bueno, pois pues nada, nos fixemos a xestión, se quixeras que o fixésemos por escrito, tamén o podemos haber feito por escrito, non cabe ninguna duda, pero que fixemos a xestión e que plasmamos aquí, eso é unha realidade. En canto á fibra, bueno, xa Pilar, bueno, fixo aí unha aclaración. O Concello de Ribadumia non ten competencias para isto. Nós si temos competencias para estar ao lado do veciño, para apoiar a xestión e, sobre todo, para poder o traballo que estamos facendo no Concello é poderlle trasladar ás administracións que conceden as subvencións ás operadoras para que fagan o traballo ben feito. O que non pode ser
porque ademais nós non temos competencias nin temos esa capacidade para poder facer ou para poder resolver esos problemas, pero sí o que queremos precisamente é recoller o maior número de escritos posibles para contrastar as respostas que de alguma maneira nos poden dar e ao mesmo tempo a quen lle conceda subvencións a esas operadoras pois que o teñan en conta. O que non pode ser é que percibimos que no ano 2018 que hai unha zona que pois pode abarcar a zona de Ribadumia, pode abarcar a zona de Leiro e que pode abarcar a zona de Lois e que eso teria que estar pois coa chegada da fibra óptica e resulta que hai vivendas que resulta que non teñen a fibra óptica e van saltando pois unhas casas e outras non. Iso é a realidade. Entonces, nós o que temos é que buscar a maneira e a parte documentar para podernos dirixir ás administracións competentes e poderlle trasladar precisamente esas incongruencias, esa falta de coherencia por parte destas empresas que están a desarrollar os proxectos da conexión da fibra óptica. Ese é o traballo que nos estamos a facer. Evidentemente, ahora mesmo hai unha persona a disposición dos veciños para poder facer estas xestións, porque estas xestións, claro, a veces se trasladan, pero despois hai que concretalas. É dicir, isto para chegar á administración hai que chegar cunha base, é dicir, mira, estos son un número de vivendas que realmente tiñan que estar con fibra óptica e resulta que estas vivendas non teñen fibra óptica. E aparte as contestacións que nos poden dar por parte de Telefónica ou dos operadoras que poidan ser. É dicir, pero sí está claro que o Concello non temos esa capacidade para poder resolver todas as problemáticas de fibra óptica porque nin é a nosa competencia e aparte hubo administracións que lle deron unhas subvencións a esas empresas para que fixesen o traballo que nos deducimos que está sin facer. Alguén terá que dar unha explicación. Non é o Concello de Ribadumia quen ten que dar unha explicación. A explicación terá que dar a Xunta de Galicia, o Ministerio de Industria, é dicir, alguén que concede esas subvencións para ese traballo. E despois, en canto á festa do tinto, ou en canto a esta obra que fixemos en Sisán, nós nunca engañamos, Martín. Eso podes estar seguro que o que decimos con coherencia, sin tomar o pelo a nadie, porque só faltaría. Cando eu detecte que eso é así, nos marchamos, porque só faltaría eso. Entonces, si é certo que hubo un pleno, Ramiro sí que fixo esa pregunta aquí en pleno, e lle contestamos coa verdade. Eso que estás dicindo ti non é de todo certo, porque si é certo que se empezaron esas actuacións ou se empezou ali aquela obra, pero se empezou en todo alrededor. A obra que te refires ti, a retirada do palco, eso foi uns días máis tarde, aproximadamente uns 6-7 días máis tarde, pero non foi xusto nese día. E aparte, como che dixen, é dicir, non somos nós quenes temos que tomar a decisión de si se retira, si se quita, si se derrumba ou non, se non son os técnicos competentes para iso. E se queres informes, pois se poden axuntar algún informe, que non hai ningún problema, porque eso yo transmitimos á empresa que fixese un informe, que fixesen fotos precisamente de toda esa actuación. Pola miña parte nada máis, é dicir, pero eu quero que salgas coa conciencia e coa tranquilidade de que este equipo de goberno e eu personalmente non engañamos neste caso a oposición, neste caso ao Partido Popular, neste caso a súa persoa ou a de Ramiro, para nada. E aparte, creo que foi unha actuación que quedou ben, unha actuación necesaria ali na parroquia de Xisán, e, bueno, según nos están transmitindo os veciños, pois hasta parece que, bueno, que en sí a actuación, pois que mellorou moito o entorno. Por lo tanto, hombre, estamos contentos, e se hai algún matiz, pois se aclara que non hai ningún tipo de problema. Pero nunca pensando en que nós podemos, de alguna maneira, menospreciar a oposición, baixo ningún concepto, Martín. Eso podes estar tranquilo que non é así. Sí. Gracias. Pilar, non dicen que xiras que tiñamos que traer aquí nada dos veciños, senón dis que reclamas de nós, o sea, reclamara a opción, a palabra, a ambigüedade dos términos, como di Mar, vamos a ter que usar máis o galego todos os días, e creo que usamos bastante neste pleno, por lo menos 100%. Hai que ter un pouco de amplitude de miras, e eu cando me refiero a eso, quero decir
Abre o abanico e non te cerres, por favor. E cando dixen o tema de que está facendo o Concello con relación á fibra óptica, eu en ningún momento dixen que o Concello ten que gastar os cartos ou invertir en tirar fibra óptica. Digo, que tipo de actuacións, que creo que foi así que o dixen, que tipo de actuacións está facendo o Concello en relación a eso. Isto que os expuxetes aquí son actuacións que estades facendo en torno ao tema da fibra óptica en Ribadumia. Pois xa che digo, abre o abanico e irános mellor a todos. Non te centres en acusarnos como fixeches no último pleno, non te... Bueno, en fin, nada máis. Por certo, o tema do palco, Mar ten que sabelo, Mar sábelo, o jueves foi 3 do 4 do 3 estábamos neste pleno e o alcalde dixo que había que facer unha cata e o día seguinte derribouse. Gracias, Martín. Non vou a incidir máis na cuestión. Eu creo que se queres informes técnicos están á túa disposición. Bueno, nada máis. Eu creo que creo pero no se trata de eso, Martín, no se trata de eso. Trátase de que este equipo de goberno nunca engaña. Eso podes estar absolutamente, aparte respetamos. Bueno. Sí, no, estás confundido. Eu pasei por ali. No, Martín, estuve en ali. Martín, bueno, sí, Mar quere que enseñe unhas fotos que demostran como estaba e por qué. Que xo sei, que quero decir que o alcalde dixo que se iba a hacer unha cata nos próximos días e ao día seguinte empezouse o derribo, non había cata posible. Mira, digo que, si xa o sei, pero se que me deixar contar a min, si estaban os paus tirados no chan, si era un peligro para os rapaces. Si che digo que está ben tirado ou que che digo que hai que tomar en serio cando son as preguntas, pero que estás enseñando? Se que toda a razón. Quero che decir que se o alcalde de un día eso vais a facer unha cata, unha proba que sea verdad, e que o día seguinte non empecen por arriba. Simplemente quixen decir eso. Pero, Martín, ahora parece que me confundo, está ben. Martín, pero ese a proba. Bueno, non vamos a incidir máis no tema. Algunha aclaración, Pepe, preguntas? Sí, bueno, a ver, eu teño dúas preguntas. Bueno, antes que nada, felicitar ao equipo de goberno pola iniciativa en torno ao tema da fibra óptica. Eu sempre digo que os concellos asumen competencias impropias a diario. Esta é unha máis. Obviamente non vai a empezar a tender fibra óptica ao concello, pero sí que poñerlle os puntos sobre as íes ás operadoras, pois é un servicio ao cidadán, e animamos a que se siga por esta línea, e que, bueno, pois se o caso sangrante de que as operadoras non cumplan co que se lles exixe nunha subvención, que ejecutan unha obra e non dan o servicio que tiñen previsto, bueno, pois que se sepa e que se trate de corrixir. Veremos se dá resultado. Eu teño dúas preguntas. Unha é, bueno, hoxe vimos que o presidente da Xunta decía que empezamos co fin do estado de alarma, empezase unha lixeira apertura, bastante en algúns ámbitos, un pouco menos en outros. O Concello de Ribadumia, polo de agora, está nunha situación bastante boa, aínda que, como decía antes a compañeira Mar, en calquera momento podemos empeorar, sobre todo vendo o caso de Cambados, que está aquí ao lado, e que todos sabemos o tráfico que hai de veciñas e veciños indo e vindo. Bueno, que dentro dunha semana podemos estar ou 15 días confinados de novo, pero bueno, esperemos que non. Quería saber que se ten previsto facer co centro de día, si se ten previsto a súa reapertura, si se ten prevista a súa reapertura a medias, si se ten previsto, en caso de que se reabra, que conte con todos os servizos, por exemplo, o transporte que ten, porque claro, sabemos que bueno, pois que un traballador acuda a unha casa dunha persona maior que ten o seu risco, en fin, si todo eso está previsto, xa que agora
eu creo que a inmensa maioría da xente que pode ser usuaria dese centro debería estar vacunada, debería, dentro do lóxico, do normal, entendendo que un traballador ou traballadora dun servizo que está en contacto con persoas de risco, como pode ser un servizo destes, tamén debería de ter acceso a unha vacuna ou eso, como, si eso se ten contemplado, e, bueno, en definitiva, saber que se vai a facer co centro de día. En segundo lugar, pois tamén tivemos noticias estes días de que, pola prensa, polos medios de comunicación, de que a Consellería de Educación da Xunta de Galicia ten previsto facer en Vilalonga, creo que era, unha actuación de mellora de cubertas, creo que por un valor de 370 e tantos mil euros ou algo así. Eu quería saber se o Concello ten noticias de que a Consellería vaya a executar a intervención que ten pendiente no CPI, e saber que hai de eso, porque, bueno, por un lado a min extrañame que se estén anunciando a bombo e platillo certas intervencións e que por outro lado Ribadumia siga pendiente con un tema que nos ten realmente bloqueados, porque hai unha serie de asuntos pendientes en cuestión no entorno do CPI, que como todos sabemos son tamén, pois, é como un pequeno puzzle. Si non se fai A, pois non se pode facer B, se non se pode facer B non se fai C, e aquí estamos empantanados con isto, e bueno, a min chócame, en certa medida oféndeme, moléstame que se vexan que se van a iniciar obras, incluso xa decían que para este verán, esta noticia en cuestión, esta intervención en Vilalonga vai a ser este verán, e aquí, de momento, eu non teño noticias nada, era por saber se se sabe algo sobre eso e nada máis. Gracias. Gracias, Pepe. Bueno, en canto ao centro de día, bueno, eu creo que o Concello de Ribadumia, a medida que, bueno, pues vayan pasando os días, decir, habrá que ir restablecendo os servicios, eso non quere dicir que haxa que estar atentos, digamos, bueno, pues aos posibles contactos que poidan xurdir ou o número de casos que poida haber. Efectivamente, agora o Concello de Ribadumia, pois estamos a día de hoxe, pois temos 8 casos, pero sabemos que aquí o mismo podes ter cero, que sumar un número de casos importante, non? Pois, bueno, eu creo que son decisións que hai que ir tomando no día a día. O centro de día é algo importante para o Concello de Ribadumia, hai que, bueno, pois as persoas que van ao centro de día e os monitores, pois tamén teñen que estar vacunados, por suposto, iso é algo importante, pero eu creo que son decisións que hai que ir tomando, pois eso, pouco a pouco, en función das circunstancias. O que si está claro é que os servicios hai nos que ir restablecendo, e iso vai a marcar un pouco pois o número de contagios que poida haber no Concello, incluso na comarca e incluso en Galicia, porque, bueno, pues de alguma maneira pues estamos atentos ao que nos indiquen as autoridades competentes nesta materia. Sí. Solo unha aclaración, que é unha aclaración que creo que é importante. Que esteas vacunado, tanto os traballadores como os usuarios, non quere dicir que non vayas a padecer a enfermidade. É dicir, padecerala en menor grau, si queres, con menos consecuencias en teoría, pero eso non quere dicir, que os usuarios estean vacinados non quere dicir que non poidan padecer a enfermidade, nin tampouco os traballadores. E despois, en canto á pregunta número 2, Pepe, que, bueno, da Consellería de Educación, bueno, que efectivamente a mellora de cobertas pois en Sanxenxo, pero o proxecto daqui de Ribadumia, que estaban en torno a 870.000 euros, a idea o que se nos transmiteu era que en junio que empezaban as obras. Vamos, eso a parte estaba presupuestado, a parte estaba no presuposto da propia Xunta de Galicia, polo tanto nós non temos ningunha nota de que poida pasar ao contrario. Para o Concello de Ribadumia esa actuación é importantísima, polo tanto hai que levála a cabo, e según nos transmitiron no seu momento, en junio era cando iban a levar a cabo pois esa actuación, polo tanto vamos, non podemos pensar xa de outra forma, porque iso é unha necesidade importantísima para o Concello de Ribadumia e para o Colexio Público Julia Becerra Malvar. Se me permite un rogo, pois, ben, queda explicado o caso do CPI. No caso do centro de día, entendo que a situación está en veremos
con certo peso, porque a situación é complicada e é cambiante. Si quero rogar e insistir en que se teña en consideración a apertura do centro de día en canto se poida, por eso dicía o das vacunas, porque efectivamente a vacuna non che evita ser inmune, e sobre todo tampouco se evita ser portador do virus, entonces, bueno, pero entendemos que si se vacunou prioritariamente a grupos de risco é porque están máis protegidos, obviamente, que con vacuna que sin vacuna. E quero incidir en que é importante a apertura porque a calidade de vida das persoas usuarias do centro de día, cada mes que pasa fora do centro de día, cada mes que pasan sin actividade que se desarrolla no centro de día, influye moi negativamente na súa calidade de vida, no seu estado, sin andar con medias tintas na súa esperanza de vida, porque un adulto maior encerrado na casa con esta situación da pandemia, sola, sin casi contacto con ninguén, bueno, non sei que será mellor, si evitar un risco mínimo de posible portador dun virus que poida facerche unha afección leve, que o que está pasando en moitas situacións que está a xente metida na casa e corre un risco gravísimo de empeorar cando non xa están empeorando. Entonces, nada, deixar eso presente de que se teña en conta e nada máis. Vale, nada, eso, o que dixen antes, non? É dicir, eso depende de moitas cuestións, e eso é unha decisión que hai que ir tomando día a día, efectivamente que pode afectar ao estado da saúde das persoas, xa non solamente das persoas maiores ou das persoas que poden ocupar o centro de día. Eu creo que unha parte importante da sociedade, con todo o que estamos a vivir, pois estas cousas de alguna maneira pois repercuten en todos os sentidos, non? No estado da saúde, na economía, é dicir, hai que ter moita sensibilidade, e aquí o importante é que a nivel nacional que haxa un número importante de vacunados, e a medida que haxa pois as vacunas que a cidadanía pois teñamos as vacunas, pois vais a minimizar de alguna maneira pois o risco, non? Mentras tanto hai que ter un pouquiño de paciencia e sobre todo moita prudencia, porque isto o virus é algo que preocupa e que nos ten que preocupar a todos, por lo tanto moito sentidiño e efectivamente o centro de día e as instalacións, pois a medida que vayan pasando os días e que se poidan abrir ao público, pois se van a abrir ao público e hai que restablecer restablecer o día a día, non? Pero eso, ante todo, polo menos mentras a sociedade non estea vacunada nun porcentaxe importante, sentidiño común, que eu creo que é o que temos que apelar. Se non hai máis rogos e preguntas, pois nada, damos por finalizado este pleno. Moitas gracias.